10 persoas, 10 lugares, 10 historias, dous camiños. O da vida e o da prata. Dende a Canda a Santiago de Compostela. Os peregrinos pasan no pipa cando veñen aquí, eh? Me acordo de uns ingleses, claro, chegan aí, e claro, veñen como perdidos, e me dicen, ah, camino, camino, e digo, ai Dios, como me explico? E digo, ah, no, caminar, caminar, para abajo, para abajo, para abajo, e despois a la derecha por aí, todo de alrededor e recto para arriba. Despacito, entendió? Eu le dicía, entendió? Si no le vuelvo a repetir. No, bueno, pues espera un poquito, yo le explico máis despacio, e contentos e felices. E despois van encantadísimos. É moi importante o rural, que sin o rural, que serían os outros? Que é sin o rural a capital? Se falta o rural. Falta todo. Porque falta no rural é onde botamos as patatiñas, onde temos as galiñiñas, onde temos todo. Que? Home, ahora é moito artificial, pero como natural. Como natural nada. Temos de todo, é que non nos falta nada. Faltanos xente que veña. Churras, churras, churras. Churriñas, churras, churras. Churras, pitiña, pito, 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 pito. Ala. Comer, venga, que vai chover. Eu son filla de nai solteira, non tiña pai, non tiña abuelos, entonces claro, miña nai non me faltou con nada, pero eran uns tempos moi difíciles, e claro, había que traballar, e eu faltáronme moitas cousas. Enseguida houve que traballar, aos 12 anos, 12 e 13 anos, houve que traballar. Entonces, eu estou orgullosa, bueno, de ahora, por exemplo, poder estudiar a miña filla, vela casada, ver a miña neta con esa ilusión grandísima que ten dos seus estudios, que está hoxe estudiando, eso é o máis grande que eu teño. Hoxe, a miña ilusión máis grande é esa, velos eles ben e contenta, e polo menos. Algo que digo eu, bueno, non podo facer eu, fixérono elas. A vida, porque teñas seas un pouco maior, non te pode quedar aí. Aunque digamos, pois vas para os 70 anos ou tes 70 anos, non te podes quedar aí parada. Eu gustábame moito facer, eu que sei, ir ao cachibol, ir á terapia de risa, eu que sei, moitas cousas. Aprendín a nadar con 50 anos, ou sexa, que non sabía nadar. Eu fui a má piscina e, como non vou aprender eu a nadar? Non me defendo moito, así dúas cousas, pero polo menos chego á playa e dis tú, pero con 60 anos como va? No, 60 anos ainda somos unhos novos. E ten que ser así para todo o mundo, e ten que pensar así que a vida hai que vivir e aproveitala ao máximo que se poda. E non se pode andar por vencido nunca na vida. Coquiño, hola, venga a comer todo, venga, venga, chi, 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 chi. Eu digo a todo o mundo, cos problemas, aunque sean grandes, porque eu tuve unos moi grandes. E salín diles, e sales, e volve salir, e se volve vir, volves a intentar luchar, e hai que seguir luchando, e ser luchadores. Ah, carai, esta é unha saltarina, esta é unha saltarina, sí. Na túa mirada vin unha auténtica matriarca galega feliz. A túa felicidade ven de ver que os teus conseguiron e conseguen o que ti non chegaches a acadar. Eu a iso chámolle amor incondicional. Levo comigo un chisquiño dese sentir no meu peto. Ese amor matriarcal é o que nos ensinou que os problemas son para superar, que a idade non está nos anos senón en como vivilos, que o camiño é para andar, que os peregrinos e as peregrinas son para admirar e que o rural é para coidar. Quéroche ben, María José. Deica logo.